As veces dramatizamos en exceso cando se di nesta asemblea hai un perigo de ruptura. No, pois hai debate, sí, hai debate, porque o BNG é unha forza plural, porque eu creo que frente á cultura política da dereita, do autoritarismo, aquilo que se decía, unha persoa honrada ao frente, que era o modelo de Fraga, de Franco, e o resto a traballar, pois non, temos a funesta manía de pensar, de criticar, de debater que se lle vai facer, non? O BNG é valioso e útil porque é fruto e o resultado do traballo de moitos homes e de moitas mulleres, non só da UPG, durante moitos anos. Por tanto, é tan noso como de calquera outro. Se nós nos limitamos a traballar socialmente con aquelas organizacións que xa se definen como nacionalistas, bueno, está ben, de alguna forma reafirmámonos, pero non estendemos. Nos entendemos que o esencial nesta asemblea, máis que clarificar e marcar unha liña política estreita que por definición pode deixar a xente fora, é centrarnos naquilo que nos une. O Bloque Nacionalista Galego é unha forza plural, é unha forza onde dentro de sermos nacionalistas conviven ideoloxías diferentes. Por tanto, o labor fundamental e a tarefa fundamental nesta asemblea é identificar aqueles mínimos que todos compartimos que fan que compartamos a mesma organización política, traballar sobre eles e sobre eles construir. E escoitei a Francisco Jorquera e fixen a campaña con el e penso que fixo unha magnífica campaña para as eleccións xerais e que é un magnífico portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Congreso. Dixo algo o último día de campaña, estábamos repartindo, non, nunha rúa peonil na Coruña, e bueno, señor Jorquera, antes da xornada de reflexión, unha última petición de voto que lle diría a aqueles coruñeses, neste caso estábamos na Coruña, que ainda non teñe decidido o seu voto, e dixo, bueno, o Bloque Nacionalista Galego pide o voto, diríxese a todos aqueles galegos e galegas, nacionalistas, galeguistas que levan a Galiza no corazón, e a todos aqueles que non o sendo, son persoas progresistas e queren unha política feita para as persoas e non para os mercados. Eu o que non acabo de entender é porque dicimos isto en campaña. Porque cando chega unha campaña electoral nos diriximos a todo ese amplísimo espectro social e agora na Asemblea máis Galiza é criticada por dicir que hai que abrirse a sociedade. Igual que me opoño a que todos os problemas sociais se teñen que resolver a través do Código Penal, entendo que os problemas do Bloque tampouco se resolven a través de máis disciplina, verdade? Porque se fose así sería moi fácil, non? Entón, o modelo de fronte, bueno, eu creo que o que non pode ser é o modelo de fronte de hai 30 anos. Non nos podemos conformar cunha minoría, non nos podemos conformar con ser simplemente unha forza influinte, temos que sair desta Asemblea coa convicción de que nos diriximos a unha maioría da sociedade e de que somos unha alternativa de goberno Partido Popular, porque ademais Galiza precisa. Eso é Manuel Beiras, Paco Rodríguez e moita outra xente, Anxo Quintana, que son tamén parte do noso pasado e parte do noso presente, eu creo que temos que poñelos en valor, temos que darlles o recoñecemento que merecen, porque ademais é que no BNG non sobra absolutamente ninguén. Estamos a 4 días da Asemblea, iso quere dicir que non lle debemos furtar a militancia o dereito que ten a decidir democráticamente que BNG quere, que modelo de BNG, que tipo de relación do BNG coa sociedade, e iso, ao final, que irámolo ou non, pois personalízase, non? Concrétase nunhas persoas e nunhas equipas determinadas. Pero unha vez que a militancia decida, eu creo que o que non se debe repetir é o destes 3 anos atrás. O que non se debe repetir é, bueno, que unha maioría, por certo, exigua, non faga un esforzo de integración. Nos, desde logo, imos facer ese esforzo de integración. Eu, dixen xa moitas veces, non concibo o Bloque sen o que a UPG representa. Porque entón estaría pensando noutra cousa, non no BNG. Se eu pensase, non, quero un Bloque sen a UPG, bueno, moi ben, pois vostede, Carlos Aymerich, pensa noutra organización política, pero non no Bloque. Supoño que a inversa este razoamento tamén se dará, é dicir, que a Unión do Pobo Galego non concibe un Bloque sen o que representamos os que non somos da Unión do Pobo Galego, sen máis Galiza, sen o Encontro Irmandiño, etcétera, non? Se hai ese recoñecemento mutuo, se restaura a confianza interna, se somos capaces, non, de restablecer unha convivencia cordial, fraternal, dentro do BNG e de traballar todos xuntos, bueno, eu casi diría que o de menos é que engaña a Asemblea. Iso sí, eu vou traballar porque gaña a nosa lista, claro. Porque entendo que cando hai 5.300 persoas inscritas para participar nunha Asemblea Nacional, están nos dicindo que o BNG paga a pena e que esta organización ten moito futuro por diante. Somos unha corrente do BNG, definímonos como
como homes e mulleres do BNG, que iso sí, queremos transformar o Bloque. Podemos ter moitas diferencias no Bloque, pero se o Bloque Nacionalista Galego vale para algo hoxe, na Galicia de hoxe, é para darlle unha resposta a moita xente que está descontenta, que non quere máis Núñez Feijóo, que non quere máis Partido Popular, e que nos tengan observación, tános dicindo, bueno, ides a ir da Asemblea dispostos a ofrecerlle a este país unha alternativa de goberno, a ilusionar outra vez os galegos e as galegas e a construir esa maioría distinta que Galiza precisa.